O único partido que ten o Goberno da Xunta de Galicia e por donde teño que tomar partido é polo cumprimento estricto da legislación vixente, cumprimento estricto da legislación en materia laboral na tramitación dos expedientes de regulación de emprego. É altamente sorprendente que unha señoría da súa altura, que un diputado deste Parlamento da representación do pobo que evidentemente tamén vostede representa, lle incite á Administración ao incumprimento dunha legislación que está en vigor, que é a tramitación estricta dos expedientes de regulación de emprego, que, como vostede saberá, cando chegan por acordo, o único que pode facer, está a facer a Administración laboral, é ratificar ese acordo, e cando non chegan por acordo, como é o caso que hoxe se acaba de dar no carto expediente de regulación de emprego de mesa, tense que tramitar de acordo á legislación vixente. Non se trata de corazón, non se trata de sentimentos, non se trata de partidos, se trata de leis, se trata de decretos, se trata de legislación. E o que ten que facer esta Xunta de Galicia, que é o que está a facer, é analizar a documentación que presenta a empresa, que, por certo, é falso que non contestara a demanda que fixo a Xunta de Galicia e presentou documentación da empresa e presentou documentación do grupo. Analizar a documentación que presenta o Comité de Traballadores e, evidentemente, ten en conta tamén o informe da Inspección de Traballo para darlle resposta a este expediente e a todos os expedientes de regulación de emprego. E outra cosa, non é esta Consellería, ni é esta Xunta de Galicia a causante, evidentemente, como vostede tenta plantear, dos expedientes de regulación de emprego que están a vivir Galicia, que evidentemente é unha situación, nin é un efecto chamada, nin é o causante. E cando vostede fala de que hai 14 despidos ilegais, esos 14 despidos ilegais terán que resolverse no xulgado do social, porque non supera o 10% do estipulado para estar contemplados no expediente de regulación de emprego. Non supera o 10%, para que esos 14 empleados tiveran que ir polo expediente de regulación de emprego. Logo será un xulgado de lo social o que teña que dirimir se evidentemente son ou non son procedentes esos despidos. Podo acordar con vostedes, señora Emerich, que non é, nin era o momento, nin eran as formas o que a empresa fixo no despedimento desos 14, pero non cometeu ninguna ilegalidade de cara á tramitación do expediente de regulación de emprego. Volvo a dicir, podo acordar con vostede que non sexa o éticamente correcto, pero sí que é verdade que a miña obriga non é mirar nin os sentimentos, nin a ética. A miña obriga é tramitar a legislación e os expedientes de regulación de emprego como se están tramitando en Galicia. Nada máis. Moitas grazas, conselleira. Seguinte pregunta da señora Verdes Gil, do Grupo Socialista, sobre a valoración